Ben, despois desta maravillosa actuación, agora sí, comezamos de verdade esta nova edición de Física e Serves. Pero falta algo esencial, non credes? Falta o noso incrible xurado. Por eso, cun forte aplauso, recibamos a José Sapien, Ana Etus, Australopithecus, Clara Habilis. Boas noites, como se ataba hoxe o noso xurado? Bueno, pues... moi mal, sabías? Que pena, e ti Australopithecus? Bueno, xa que viene desta vez, son todo. Pois resulta que me dixeron que ese estudante anda falando mal de mí as miñas costas. Como? As túas costas? Sí, xa sabes, muller, ao falso. Pois que me dixeron que te burlas da miña roupa. Tranquila, que eso non é certo. Ainda que, bueno, hai que dicir que a maneira en que vindes vestidas non é moi normal. Bueno, iso de que ia vir moita xente, eu aquí non vexo a ninguén. Eso, digo eu, xero de que entre o primeiro participante. De acordo, sen máis preámbulos? Velaquí o noso primeiro participante. Chámase Roque e está dispostos a facernos reír. Por iso, cando antes que saia Roque, un forte aplauso, por favor. Boas noites, Roque. Hola, que tal? Que nos vas a facer? Bueno, vou contar un chiste e despois un monólogo. Bueno, veña, monólogo. Vale, empezo logo. Primeiro co chiste, esperaos un pouco. Está a clase de Jaimito en clase de arte e lle di a profesora: facede un dibujo entre todos no encerado. E vai un e di: pois eu fago unha raya. Vai outro e di: é unha caixa no suelo. Vai outro e di: pois é a miña casa que me gusta moito. Vai un e di: o sol, que se non temos día nublado. Vai outro e di: pois eu fago unhas montañas. Vai Jaimito, vai xunto a profesora: profe, mira, este é meu pai agachado na ducha para coller o sabón. Ahora vou falar dun tema que a nadie lle importa un caralho: os xogos de mesa. Así nos vai, a punto de terminar unha partida de oca e nadie sabe o que hai que facer. A gran dúda é como aparcar un coche. Se entra xa está, ou hai que rebotar e rebotar hasta que se entra justo. Nadie o sabe, pero hai unha frase que resume todas as reglas de todos os xogos de mesa do mundo. No, é que na miña casa xogamos así. Dito isto, dito todo, xa che pode pillar a poli xogando ao 3 en raya con cocaína, que ti os miras que as pupilas dilatadas e dis: no, é que na miña casa xogamos así. Claro, é que todos estes problemas veñen porque as reglas da oca non están escritas en ningún sitio, se transmiten de boca en boca, como herpes, ou como as leyendas milenarias. E digo cantar: de puente tiro porque me lleva la corriente. Xa, pero despois o cantar en cada casa é distinto. E ti, pode que estés en casa dun amigo e callas en oca e penses: de oca a oca e tiro porque me toca, che. No, de eso nada, de pato a pato tiro eu, tiro esperas un rato. E che dirá: no, que na miña casa xogamos así. Bueno, en vez de poñer a regla por detrás do tablero, poñen un parchís. Eu é que estou enfadadísimo, porque hai xogos que son peligrosos, Por exemplo, hai nos que non acaban nunca. Conoces algunha persona que hai acabado unha partida de Monopoly? Eu non, só pon na caixa da recomendada de 9 a 99 anos, porque che dé tempo a terminar a partida. Que opinades vos? Bueno, Roque, nos dicimos que... ¡Física e Serves! Bueno,
Nos vamos rapidiño, polo tanto, agora seguimos cos seguintes participantes.